Hola, son Miriam Ferradans, escritora, y vou vos ler un poema de Ricardo Carballo Calero que está publicado no seu libro Reticencias, que foi publicado pola editorial Sotelo Blanco en 1990 e que agora recolle esta escolma poética de Chanda Pólvora. Todos os meus fillos teñen o cabelo branco. Se os non ollo de perto, tomos polo meu pai. Como se deixaron a barba e eu me rapo o queixo, e aínda que calvo abondo, non peiteo moitas cas. No Consello de Anciaos son máis ornamentais do camín, con copiosas cabeleiras de neve en fíos, majestuosamente. Son escollidos sempre para ocupar os postos de petrucios, e eu fico con o meu cabelo e o meu bigode, mistura de pelos brancos e alazaos, nunha indecisa soleira ás portas da Cámara do Consello. Supernumerario ou sobrevivinte, se fotoxenia para patriarca, marxinal e sobrante, xubilado da vida, sen posibilidades de servir de modelo porque non uso barba branca e guedella de profeta ou poeta, de director de orquestra ou vagabundo. Posa o mellor, mellor lles día aos meus fillos faceren de Moisés ou mesmo de Padre Eterno, de Platón ou asceta, de Tebaida. Eu non me axusto ao canon estatutario de Busto de Carrara. Necesítase, para facer de vello, alguén como os meus fillos, que teñen a precisa prestanza venerábel para que eu os confunda con meu pai.